Hoxe presentamos esta campaña co lema que vedes aquí nas diferentes aplicacións, a alternativa que te defende, o voto útil en Galiza, e presentámonos o BNG como alternativa que te defende e o voto útil en Galiza, porque somos efectivamente a alternativa frente ao máis do mismo que representan PP e PSOE. Somos o cambio real. Os partidos do bipartidismo estatal están a propoñer políticas bellas que se teñen demostrado inútiles para resolver os problemas da xente e formas de facer política tamén bellas. Frente a eso, nos presentámonos como esa alternativa que defende a maioría deste país, porque é o BNG quen leva presentado e defendido propostas a favor desa maioría para defender os intereses dos que están a pasalo en este momento mal, os que están tendo dificultades, e o BNG a única alternativa para defender a Galiza nas Cortes do Estado. Por eso imos a facer unha campaña de propostas, porque nós si temos propostas, o Bloque Nacionalista Galego si ten propostas, a proposta de apoio á economía productiva para crear emprego, a proposta da reforma do FROP para que a Xunta se faga co 51% do Nova Caixa Galiza Banco, propostas para reformar o sistema fiscal para que os ricos, os que máis teñen, máis paguen, propostas para prohibir os ERES en empresas con beneficio, propostas para que o teito salarial para os directivos de Nova Galicia Banco queden claros, propostas para suprimir as diputacións, propostas para recortar os gastos salvaxes en gasto militar, propostas para mellorar a democracia en moitos aspectos, pero fundamentalmente no que respecta a que os referentos sexan vinculantes, no que respecta as condicións que se están a impoñer para poder presentarse aos procesos electorais, e tamén propostas para que os debates en campaña electoral sexan obligatorios. Como decía xa antes, imos a facer unha campaña moi de contacto directo coa xente, de charlas, de encontros cos cidadáns, que os cidadáns escoiten as propostas, pero BNG tamén vai escoitar as propostas, as suxestións e incluso as queixas tamén dos cidadáns. Unha campaña moi de mobilización, moi participativa, co un gran protagonismo de toda a nosa militancia base de simpatizantes, cargos orgánicos e institucionais. Imos a facer unha campaña de ti a ti e a falar con miles de persoas, con miles de galegos e galegas durante esta campaña. A campaña ímola a iniciar en Santiago de Compostela, onde vai estar presente o portavoz nacional e o candidato pola provincia da Coruña, Francisco Jorquera. Imos logo a desenvolver un intensísimo itinerario por todo o país. Tanto o portavoz nacional, que vai estar en todas as comarcas, vai facer máis de 50 actos, 20 mítines, 30 actos diversos de encontros sectoriais, de encontros con sectores do país, como os cabezas de lista que van a estar en todos os concellos das súas respectivas provincias e a facer tamén multitude de actos. O primeiro acto de campaña despois da apertura será en Pontevedra. O día 4 estarán presentes os 4 cabezas de lista, o portavoz nacional e o alcalde de Pontevedra. E pecharemos o itinerario, faremos o peche de campaña na cidade da Coruña. En resumen, o BNG presenta hoxe esta campaña alternativa que te defende o voto útil en Galiza, dirixida a todos e a todos os que creen no noso país, que se sinten galegos e galegas, a todos e a todas os que están dispostos, non están dispostos a aceptar sin máis estas políticas de dereita agresivas e regresivas, tanto no económico como no social, que están a aplicar uns e outros. Unha campaña dirixida aos que creen en políticas alternativas a favor dos traballadores, das traballadoras, dos pensionistas, dos mozos, dos pequenos empresarios, dos autónomos. Políticas a favor, en resumen, de Galiza, como as que leva xa defendido o Bloque Nacionalista Galego. E estamos convencidos de que o BNG, o 20 de novembro, vai ser o referente da Galiza que se move.